dispostas a usar en un machín para inventar. Capaces son de idear, indagar, demostrar. Da lúa ao gravitar é porque caen mazás do pomar. Para medir o tempo que ora tarda en pasar. É predicir no inverno neve e sol en verán. Un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros alrededor para xogar. Xiran que xiran as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante. Vai ben, así de van para inventar, non paran nunca de discorrer por saber máis sobre esta terra que hai que soster. Para inventar, para descubrir. Mañá. A ver, oh! Rapaces. Mestre, despois de todos eses inventos despois da conquista da Lúa, que máis queda por conquistar? Xa está todo inventado. Sí, xa está todo inventado, eh? E ademais agora xa o sabemos todo. Toca, Xo sei! Se vos soubésedes cantas cousas quedan aínda por descubrir, por entender. As orixes da vida, da materia, os organismos infinitamente pequenos que apenas coñecemos, o funcionamento do cerebro e tamén a evolución. Os misterios do cosmos. Dentro duns anos, as vosas vidas e as dos vosos fillos serán diferentes. Imaginemos que é mañá, pasado mañá, o futuro. Café, torrada e un ovo pro señor. Chocolate e pastéis de amorodo pra señorita. O señor novo chega tarde, como sempre. Desexolles moi bo proveito. Grazas, Néstor, grazas. Podesme traer un pexego do froiteiro? Estas son laranxas, non son pexegos. O señor estáme tomando o pelo. Sorpréndesme sempre, Néstor. Como fas para sabelo? Son un mordomo de clase superior, señor. Teño 5.000 sensores en cada man, señor. Vai ser un gran día para ti na Asamblea Mundial. Sí, vou ir apurando. Teño que estar alá ás 11 en punto. E ti? Como sempre, xa sabes, no Centro de Investigacións Planetarias. Bos días, xusto agora aí a chamar. Bos días. Onde está? Saímos de Washington hai uns minutos nun voo suborbital. Levarános exactamente 25 minutos cruzar o Atlántico. É totalmente necesario que na Asamblea se vote esta colonización. Ha de haber quen se opoña. Xa o sei, pero sempre son os mesmos. Para ganarmos hai que proceder por etapas. O que suxiro eu é isto. Parece que temos carteiras novas. Si, cun ordenador integrado. Sai dai! Mira, Grazas. Oh, a ver, rapaces, vide para aquí. Vouvos explicar como funciona todo isto. Esta de aquí é a pantalla, por suposto. E aquí o teclado do ordenador. Impresora, micrófono e altofalante. E con este botón conectadesvos á memoria central. Aí encontraredes toda a información que vos faga falta. A ver, hai algunha pregunta? Pero, mestre, é que non hai biblioteca. Boa pregunta. Este disco pequeno contén unha biblioteca de 100.000 páxinas, o equivalente a 500 libros. Podédelo inserir aquí e lelo na pantalla, evidentemente.
Agora imos comezar coa clase. E, como está de actualidade, imos falar do planeta Marte. Envíen holografía, por favor. Marte. O próximo obxectivo da humanidade. Vos sabedes que tamaño ten? Podédelo saber ao momento. Grazas á vosa carteira. Adiante, probade. Algo menos de 6.800 kilómetros de diámetro. Si, é máis grande ou máis pequeno que a Terra? máis ou menos 2 veces máis pequeno. Boa resposta. A ver logo a comparación. Ai, bla, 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 bla. E Marte está lonxe da Porque Terra. Marte xira ao redor do Sol. E a distancia cambia seguido. É unha resposta excelente. O Sol, en canto a Marte, está entre 60 e 100 millóns de kilómetros da Terra, de 200 a 300 veces a distancia á Lúa. Pensouse que o habitaban marcianos pequeniños. Pero se nos fixamos na dimensión desta falla, de 3 a 4.000 kilómetros de longo, e 120 kilómetros de ancho, volcáns tan grandes como Francia, habería que pensar en xigantes. En Marte pódese respirar. Non, a súa atmosfera contén un 95% de dióxido de carbono, mortal para os seres vivos. Pero cos coñecementos que hai agora, iso pódese remediar. Pois logo hai que ir. Seguramente non habemos de tardar. A decisión corresponde á Asemblea Mundial. A decisión que debe tomar a Asemblea Mundial é importante. A conquista da nosa constelación comprometería as xeracións futuras durante máis dun século. Ten a palabra a delegada europea. Como ben sabemos todos, o noso planeta fáisenos moi pequeno. As solucións que adoptamos nas sesións anteriores da Asemblea, cidades aéreas, cidades sobre a auga, cidades debaixo da auga, son medidas paliativas que non resolven o problema. Ademais, o aumento do nivel dos océanos provocado polo efecto invernadoiro afectaralles durante varias décadas a centos de millóns de seres. O futuro da humanidade require que vayamos máis alá da Terra, que conquistemos outros Miles de planetas. millóns de dólares, iso é o que custa esa operación. E de onde os vai sacar, Do seu peto ou do meu? Os do meu país non estamos de acordo, así Señor presidente, podo seguir coa exposición? Señor delegado de Cazovenia, pídolle por favor que non interrompa a intervención e que espere a que lle dea a palabra. Esta operación débese facer cun investimento económico da comunidade mundial. A nosa base Liberty, a 400 kilómetros da Terra, está preparada para o lanzamento de naves espaciais fora da gravidade terrestre. E a nosa base lunar está extraendo das rochas oxígeno, minerais, combustible... 9 meses de viaxe, de ida nada máis, contando tamén as elipses, son 22 meses de estadía, de espera, e despois o regreso. Non hai humano que resista iso. A produción de glóbulos vermellos reducirase e a de glóbulos brancos será inexistente. Provocará anemia, coa diminución do calcio os osos van romper, por iles funcionarán demais e causarán deshidratación. As radiacións solares provocarán cancro. Queda dito. Tomei nota das obxeccións dos señores delegados, pero o sistema de gravitación dos nosos transportes xa están terminados, e con el resolveránse os problemas. E todo coa protección dun escudo solar. é o custo da operación. Niso tamén pensou. O custo é importante, sí. Pero todo isto permitirá técnicas novas, máis coñecementos, e se conseguimos levar un único asteroide metálico ata a órbita terrestre, os seus recursos mineiros poderán satisfacer as nosas necesidades de aceiro e níquel durante séculos. Polo tanto, a operación deixará grandes beneficios. O éxito destas operacións non está garantido. O que está garantido é o seu custo descomunal. Fáganme caso. Unha primeira exploración con robots permitiría comprobar todas as posibilidades. Iso custará 50 veces menos. E se todo vai segundo o previsto, daquela conseguiremos colonizar Marte. Algúnha observación máis? Pois logo imos votar a proposta da delegada europea. Votos a favor. Vostede que pensa? Sí, definitivamente. Estou de acordo. 114 votos. Votos en contra. Sempre hai algún que ten que dar a nota. Vistes?
Aí o tedes. 114 votos a favor e 17 en contra. O proxecto Marte, polo tanto, queda aprobado por maioría absoluta. Os casquetes polares de Marte reflicten os raios solares como a un espello. Estas algas proceden das nosas rexións polares, espalladas polos polos marcianos e absorbendo en gran cantidade a calor do Sol, van quentar o planeta e producir auga. Observen. A segunda fase será o lanzamento de robots de estudo, como este, que enviados desde a nosa base lunar estudarán o solo de Marte. Ao mesmo tempo terminaremos a construción da base Liberty. Ten máis que merecido este título de pilotaxe espacial, os meus parabéns. É un enorme prazer entregarlle este título de Enxeñería de Construcción Espacial. O título de Enxeñería Bioquímica cos meus parabéns. Título de Enxeñería de Mecánica Espacial, parabéns. Espero que as súas construcións teñan máis equilibrio. Ai... Vai, tocache a ti. Non, tocache a ti. Exame suspenso, traballos prácticos 0, comportamento 0. Pois nada, mozo. Podio intentar o ano que ven, pero... Paréceme que a min tamén me vai ser mellor volver o ano que ven. Señoras e señores delegados, o coronel Pedro, director do Centro de Investigacións Planetarias, está hoxe con nós para explicarlle a situación da Operación Marte. Na base Liberty, o cargueiro que vai ir a Marte está listo. A pilotaxe será automática e levará o equipo e o material para establecérmonos por primeira vez no planeta vermello. Aquí está a base. A nave, o vehículo principal, módulo de descenso a Marte, motor de inserción na traxectoria, propulsor para o regreso da tripulación. Cando esta nave estea na traxectoria marciana, outra nave que pesará moi pouco sairá da Liberty con 4 astronautas. Irá moito máis rápido e xuntarase coa outra na órbita. Durante ese tempo, na nosa base lunar, almacenaremos o oxígeno líquido das rochas lunares. Cando estea establecida a base en Marte, enviaremos ese oxígeno nunha catapulta electromagnética e nun cargueiro. Esa é unha que vai a ter en cosa. Debemos estudalo, por suposto. Un cargueiro cargado de oxígeno. Tamén estamos estudando técnicas novas de aceleración das nosas naves mediante asteroides. Todos coñecen o cinto de asteroides entre Xúpiter e Marte. Moitos deles extravíanse e acaban no noso ceo, entre Marte e a Terra. As nosas naves poderían intentar a técnica do arpón, como ven aquí. O efecto panca aumentaría sensiblemente a velocidade do aparello e permitiría unha mellora da traxectoria. Así ganaríase tempo e, polo tanto, cartos. Malgastar, sí, todo iso é malgastar. No tocante aos asteroides, o meu deber é dicirlles que os nosos telescopios de vixilancia detectaron un asteroide extraviado. E escoiten ben, é posible que se dirixa ao noso planeta. Desplázase máis ou menos a 100.000 km por hora. Que pasa? Isto pode ser terrible. Hai en algún lugar habitado. Hai que tomar medidas. Algo hai que facer. Que probabilidades hai de que chegue ata nós? De que choque contra a Terra? É difícil sabelo, señor. A xiña estará cerca de Marte. Depende da traxectoria, do ángulo de ataque, da gravitación de Marte e da Terra. Non está respondendo. Que probabilidades hai de que choque contra nós? Queremos sabelo, é moi importante. Hoxe eu diría que unha posibilidade entre 10.000.
estarán? Xa debían estar de volta. Aí están. A ver, que? Que fixestes? Hola. Tiñamos que comprobar uns parafusos. Sabede lo que estades comendo? A ver. A min pareceme que é tenreira. Eu penso que é polo. Pois enganadesvos. É carne da que se cría na Lúa para que nos vayamos a facendo a dieta que nos espera en Marte. Ser non é como un bistec de sempre da nosa querida terra. Xa estou algo cansa de tantos preparativos. Vai sendo hora de marcharmos, non vos parece? Muller, un pouco de paciencia, Flor. Está chegando o día. Ai non! Que veña a presidenta da Asemblea Mundial, é urxente! Acaba de pasar Marte. Agora, hai moitas posibilidades de que se dirixa cara á Terra. Se chega a chocar co noso planeta, aniquilará calquera forma de vida. Ten que haber unha maneira de destruílo, de que estoupe. Un disparo demasiado próximo sería catastrófico. E daquela? Unha bomba de neutróns pode desvialo. O único aparello preparado cun alcance suficiente é o que temos para a expedición a Marte e quedará comprometida se o utilizamos. É indispensable levar a cabo esta misión. Se non é agora, non será nunca. Co permiso de todos, saio cara a Liberty inmediatamente. As bombas de neutróns que trouxen na miña nave están nunha manobra de acoplamento ao voso vehículo. Lamento moito, rapaces, pero non hai outro remedio. A ameaza é moi grave. Pero iso desvíanos por completo da nosa traxectoria. Explíquenolo. A rexión á que vos debedes dirixir é rica en asteroides. Se atopades un sitio bo para lanzalo ao arpón, teredes unha posibilidade de retomar a vosa traxectoria. Pero ninguén o fixo nunca. As máquinas sí, con resultados non sempre favorables. Cales son as posibilidades? É difícil sabelo, pero todos os nosos postos de vigilancia estarán alerta para vos guiar. Moita sorte, rapaces. Só faltan 2 días pro encontro. Oxalá que non fallemos. Mirade, aí! Atención, listos para disparar. Listos. 8 segundos, 7 segundos, 6, 5, 4, 3, 2, 1, xa! Primeira parte da misión realizada con éxito. Pasamos á fase 2. Cambio e corto. Coronel, xa levan 5 semanas desviándose cada vez máis. Sí, comandante. Dame medo que non dean recuperado a órbita prevista ao redor do Sol. Poñan en marcha o plan que prevé o seu regreso por Venus. Sí, coronel, que pena os nosos rapaces. Espere, coronel, estánme indicando... Sí, un asteroide, rotación correcta. Deberían aproximarse dentro de 2 días. Posición 9 horas 57. Repito, 9 horas 57. Esperamos un momento. ¡Agora! Desenganchamos, agora!
fai os honores. Anda, vai. E todo isto para que vale, Estou seguro de que non imos ir nunca a Marte. Claro que sí, a xente irá a Marte e máis lonxe aínda, porque está feita para descubrir o seu universo. Recordade, os mariñeiros de Enrique o Navegante querían ir máis alá dos límites do mundo coñecido, onde se dicía que o mar se precipitaba nun abismo sen fin. E todos os inventores dos que falamos é que cambiaron o mundo, polo tanto, algún día a humanidade tamén transformará Marte. Transformar? E como vai ser posible? Xa veredes, imaginade, imaginade. Moi ben, moi ben. Vide. Mirad o que era o solo de Marte cando as primeiras persoas puxeron os pés aquí. O seu traballo consistía en ensombrecer os casquetes polares para captar máis enerxía solar e despois gasificar os elementos atrapados no planeta para obter oxígeno. Un efecto invernadoiro tamén. O derretemento do xeo polar e a evaporación da súa auga crearon nubes e chuvia. Oh, pois sí, lagos, ríos, o ceo era cada vez máis azul. Algún día, dentro de poucos séculos, as persoas e os animais van poder vivir aquí, libremente como na Terra. Veredes como si... O Dédalo, con propulsión nuclear de camiño cara á estrela de Barnard, a 6 anos luz. E pasado mañá, mestre? Pois as persoas construirán naves que poida que dean chegado ata esa antes de que alcance o seu destino. Oh, tamén teremos naves impulsadas pola luz solar. E teremos naves láser. Naves de fusión nuclear, e por que non? Materia antimateria, chegaremos case á velocidade da luz, 300.000 kilómetros por segundo. 1.000 millóns de kilómetros por hora. E despois, pensamos nas naves, nos taquións, 300 veces máis rápidos aínda. O problema aí é que os viaxeiros van a envellecer diante dos teus ollos. Todo isto non é máis ca un soño, como o das naves prodixiosas das que vos falei. Pero que non nos esquezan os fantásticos progresos que fixo a humanidade nun século só, o pasado. Ninguén nos di que non vai atopar tamén atallos no espazo-tempo que farán posibles as viaxes ás estrelas mañá. Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne-manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole. Demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour l'homme, n'en est qu'au début de son roman. Les découvertes